As rúas de Noia viviron o pasado venres pola noite o tradicional desfile de Entroido París-Dakar, que fora suspendido unha semana antes por mor do mal tempo. Este concurso, no que se deron cita aos máis orixinais e variados disfraces, pechou o Entroido noiés cunha gran afluencia de xente, non só de participantes, senón tamén de público en xeral, que non quixo perderse nada do espectáculo. En xogo, no concurso, uns 8.000 euros en premios, a repartir entre individuais, parellas, comparsas e grupos. Aínda que foi moi difícil, dado o alto nivel dos disfraces participantes, o xurado distinguiu como mellor grupo a Los Infieles, que se levou os 2.000 euros do primeiro premio. A Asociación Cultural, Recreativa e Deportiva de Laraño, con Fantasía a Ruliña, fíxose co primeiro premio na categoría de comparsa, mentres que os Deuses do Xeo e Godzilla conseguían os primeiros postos nas categorías de parellas e individual, respectivamente. Pero a festa non rematou aí, e despois do concurso houbo música a cargo da Disco Móvil Chocolate.